Bueno, pois presentamos hoxe contra vento e marea unha nova publicación de Muño do Vento. Trátase do libro Radiando Memoria, un percorrido alternativo polo Ferrol dos séculos XIX e XX. É un libro que é de autoría colectiva, en máis de un sentido. De autoría colectiva, pero que se debe fundamentalmente ao traballo feito por tres historiadores novos que están aquí na mesa, que son Antonio Casal Velázquez, Manuel Pita Gómez e Rubén Lavisval Pérez. Como é usual neste tipo de actos, o que temos que facer para comenzar é agradecer a presencia de todos os que puderon acudir aquí para asistir ao acto e, ademais, anunciar que por primeira vez estamos ensaiando unha nova modalidade que é a presentación destes actos en streaming. Veremos que tal sale todo eso, pero, bueno, en todo caso, vai quedar aí grabado e vai estar accesible a todos aqueles que, incluso non pudiendo ir por lo que fose e estando interesados, pues poderán acceder ao contido do acto. Ben, a nosa asociación Muiño do Vento é a responsable da edición deste libro e ten, como asociación, un carácter local. E este carácter non é accidental. Nacimos con vocación de localidade, de traballar no local, de traballar no barrio, de xuntarnos para establecer líneas de acción conxuntas no barrio, desde o barrio para Ferrol e desde Ferrol para o resto do mundo. Nacimos como asociación para iso. Hai varios pilares que forman parte da nosa Constitución, ¿no? Está a participación e tamén a confrontación de ideas, a colaboración e a dinamización da vida do barrio. Con todos estes elementos constituímos a asociación e nos fundamos para traballar neste sentido. Tal como se indica na saúda de Muiño do Vento, na parte preliminar do libro, un dos objetivos da nosa asociación é a difusión da nosa cultura entendida como algo próximo e vivo. O que estamos a presentar é unha publicación nacida da dinámica cotidiana. O colectivo de historiadores de Ferrolterra Antiga, que están aquí, en colaboración con Muiño do Vento, diseñaron unha sección dun programa que ten Muiño do Vento, que é un programa semanal que dirixe César Pita. Diseñaron unha sección que se emitiría quincenalmente e que abordaría temas de historia local de Ferrol. Quincenalmente este colectivo ia abordando diferentes temas relacionados coa historia local da nosa comarca. E entre o 24 de setembro de 2018 e o 17 de xuño de 2019 se emitiron 17 programas e entre eles escolleronse 9 para constituir o contido deste libro. Un problema diferente e bastante peliagudo foi a materialización do libro. Cando estábamos no proceso de corrección do texto e de maquetación das páxinas e do que sería o contido do libro, veo como un vendaval a pandemia e todo isto retrasou a publicación do libro casi un ano. De feito, eu diría que casi matemáticamente un ano foi o retraso. A pesar de todo, pensamos que o parto foi longo, o desenvolvemento da tarefa foi longa, pero a criatura, cando menos, é ben parecida. Abórdanse neste libro varios temas, como a epidemia do cólera en Ferrol entre os anos 1854 e 1855, as celebracións populares, como a de defuntos e a do Entroido, algúns apuntes biográficos sobre Francisco Suárez, Santiago da Iglesia ou Pedro Guimarães Filgueiras, e incluso tamén se fala da participación de Ferrol ou como se viviu en Ferrol determinados acontecementos históricos que aconteceron tanto a nivel internacional como dentro da Península Ibérica, como dentro de España. Exemplo, como se viviu a Gran Guerra, como se viviu tamén o que foi a Setembrina, ese pronunciamento, e tamén como se viviu a proclamación da Segunda República. Todos esos temas son de historia local, é dicir, unha forma específica de abordar a historia. Non se trata de entrar agora a falar de nacemento de historia, de rifirrafes históricos, sobre como se foi desenvolvendo a disciplina histórica, a disciplina como disciplina desde o século XIX para aquí. Non se trata de eso, pero sí que, si temos que caracterizar de alguna forma a disciplina de historia local, eu optaría por destacar que se trata da disciplina que estudia
a disciplina que estudia a forma que adoptaron e o xeito no que evoluíron determinados problemas ou determinados acontecementos e fenómenos no ámbito máis cercano a nós, no ámbito local. A modo de exemplo, direi que a historia local foi denominada moitas veces con outros nomes, algunos descriptivos e outros pejorativos. Por exemplo, se fala de historia matria, se fala de historia da patria chica, de historia municipal, de historia concreta, de historia parroquial ou incluso de historia de campanario. En función de que adxetivo se utilice para xuntar a palabra historia, saberemos casi con bastante certeza cal é a opinión e o pensamento de quen está abordando o tema. Eu penso que estamos aquí, con este libro, estamos diante dun exercicio que pretende ser un relato concreto, verdadeiro e apaixoado, verdadeiro desde o punto de vista do que pode ser verdadeiro, e tamén un relato apaixoante do noso pasado en común. Biolóxicamente as persoas contamos coa nosa memoria para constituirnos como identidades, ir constituindo o noso concepto identitario de nós mesmos. Ese elemento que para as persoas soga a memoria, para as sociedades soga a historia. A historia, hai múltiples formas de facer e transmitir historia. Soga ese papel de constitución, de axuda a constituir a identidade dos povos como tales. En grande medida, desde o local, é onde mellor podemos recoñecernos como unha parte do bar, dunha localidade, dunha cidade, dunha comarca ou dunha nación determinada. O espazo que se describe neste libro e nos libros de historia local, en xeral, fala de comunidades e persoas que están moi cerca de nós, coas que nos podemos identificar, con espacios geográficos que coñecemos, nos que nos podemos que coñecemos e que podemos recorrer. É unha forma de iniciarnos no entendemento da importancia e da necesidade de participar na construción dun modelo social común. É por todo isto, ademais, que desde a historia local podemos entender e comprender mellor cal é o fío que vencella a nosa comunidade coas comunidades máis amplas dentro das que se integra. Todo é historia, absolutamente todo é historia. E todos e todas participamos consciente e inconscientemente, activo ou pasivamente, desa historia. Podemos optar entre actuar activamente, participar activamente na historia, ou ser como monecos que van dun lado para outro sin entender cales son as forzas que os moven. Creo que é importante contribuir á construción de historia local para producir coñecemento e para facerlo circular, para lograr xerar unha reflexión colectiva que se asemelle a iso que no nivel individual denominamos experiencia. Experiencia colectiva é o que se presenta con este libro e é o traballo que os nosos compañeros fixeron e que desde o Muiño do Vento estamos contentísimos e moi orgullosos de poder presentar. Pois moitas gracias, Rafa, moitas gracias a Muiño do Vento. Ben, o libro, como ben se dixo, o título Radiando Memoria non é un capricho, non? Está baseado precisamente nos 9 programas que nos escollemos, desenvolvemos de xeito, pois iso, a base de biografía, hemeroteca e diferentes fontes, fomos, digamos, enchendo, plasmando no papel cada un destes capítulos baseado nesas estadías na radio. Quero dar, antes que nada, gracias a precisamente pola introducción que nos fixo no mesmo libro, onde precisamente, pois iso, dotounos unha apertura que penso eu que é un detalle, un todo luxo tela neste libro, vaya a redundancia. Bueno, para comezar, xa vimos un pouco a portada, dende logo sí que o deseño quedou bastante chulo, hai que dicilo, como dixeches, a criatura polo menos é ben parecida, non? Xa case de inmediato iría pasando xa o que é un pouco despiezando este exemplar, non? A ver... Aí vai. Non sei, Laura, se queres dar aquí unhas palabras sobre o capítulo que preparaches dende o colectivo Musai. Que les pasa para aquí? É o primeiro capítulo xusto. Sí, xa de paso agradecendo a Laura e Lucía que nos teñan contribuído, viñeron á radio a presentar o que estaban facendo e plasmouse no libro.
Ben, pois, boa tarde, son Laura Sueiras, son unha das integrantes do colectivo Musai. Bueno, antes de nada, quero agradecer a Ferrolterra Antiga e tamén a Muiño do Vento ternos convidado a formar parte deste fantástico libro. Ben, pois o que nos fixemos, bueno, foi a partir dunha investigación que realizou Lucía Braje, que é a miña compañeira no Grupo Musai, que hoxe non pode estar aquí por temas precisamente da pandemia, pois ela fixe unha investigación no Arquivo Municipal de Ferrol dunha, bueno, pois, digamos, dun episodio que estaba moi esquecido, que é unha invasión que houbo de cólera entre os anos 1854 e 1855. Ben, pois, ela fixo esta investigación e despois a dúas compañeiras que estivemos con ela no máster, pois fixonos un pouquiño, así unha, bueno, liounos un pouco para realizar un proxecto que foi unha exposición que realizamos no Museo Naval, precisamente, pois, reflexando este momento histórico, non? Ben, pois un pouco, non sei, sorpréndeme que precisamente o feito de que este libro estase a presentar un ano despois de que eles nos ofrecesen esta colaboración, pois se producise precisamente por un tema de pandemia, non? De epidemia. 170 anos despois estamos aquí os ferroláns vivindo exactamente o que viviron eles. É curioso, se non o din fai un ano non o creeríamos. Bueno, como lles dicía, a documentación pois está toda íntegramente no Arquivo Municipal de Ferrol. É curioso, existe moita documentación, sorpréndenos que exista tanta documentación por dous motivos. Un, porque a documentación, os papéis dende o século XIX é habitual que fosen reutilizados. Existe moita documentación que pola parte de atrás está en branco, é algo curioso, porque o papel non era que entonces fose moi, bueno, pois un ben moi, era máis ben escaso, entón sorpréndenos que se conservase tanta documentación. E tamén algúns destes documentos son, digamos, documentos de pouca importancia, entendemos naquel entón, non? Que eran, pois, unha simple receita dunha manta, consérvase. Entón, queremos pensar, ou a mellor é unha idea un pouco romántica, queremos pensar que esta documentación se conservou porque, de alguma maneira, alguén quixo que este episodio tan tráxico para a cidade quedase para a posteridade. A mellor foi casualidade simplemente, non? Pero é curioso. Bueno, pois, según se vai producindo esta pandemia que estamos vivindo actualmente, dámonos conta que somos exactamente iguais, que eses homes e mulleres de fai 170 anos, que estamos pasando o mesmo. É verdade que temos máis tecnoloxía ao noso alcance, pero é verdade que os medos, as incertidumes, todo son exactamente as mesmas. Claro, non sabíamos que iba a pasar isto, reflexamos o que eles deixaron escrito, pero que agora lendo, creo que calquera de nós que leamos agora este capítulo, sentiremos na propia pel o que eles sentiron. Fai un ano, a xente que foi a visitar a exposición ao Museo Naval, pois sí, está ben, ves un episodio histórico, estupendo sabelo, pero que agora, se a volvemos a facer, eu creo que sería a dimensión totalmente diferente. Entón, bueno, pois eu agardo que lles guste, que lles interese, bueno, pois que, eso sí, que calquera tamén se ten alguna pregunta, calquera cousa, pois xa saben que eu estou por aquí, nada, pois moitísimas gracias. Bueno, este sería entón o primeiro capítulo sobre a pandemia do cólera. O segundo capítulo do mesmo libro, non sei se queres aí dicir unhas palabras, Antonio. Sí, eu creo que o interesante, o mellor, é un pouco para que se vexa cal é a orixe tamén a xénese do libro. Claro, por que a gloriosa? Porque en 2018, cando comezamos o programa de radio, facíanse 150 anos do acontecemento do fito da gloriosa. Dende a Asociación Ferrolterra Antiga sabíamos que un desos temas, como a veces acontece en Ferrol, non? E supoño que tamén noutros sitios, que son efemérides que pasan moi esquecidas. Eso tamén poderíamos facer unha crítica á historiografía
mesmo española, non? Como o XIX é un século a veces moi esquecido, sen embargo é moi importante, non? É a creación do Estado liberal e tamén, en certo sentido, do actual Estado español, non? É interesante, un século a veces moi desprezado, e mesmo eso se reflite tanto na historiografía, podemos decir, a nivel Estado, pero tamén na local. Claro, tes o Ferrol do 18, o gran Ferrol do 18, esquécese un pouco ese Ferrol do 19 que parece que é o século da miseria, pero logo, como reflexionamos máis adiante no libro, non? Se ides polas rúas de Ferrol, moito do que vedes, as galerías, todo iso, mesmo o alzado, non? Así como a planta é do 18, o alzado do barrio é do 19, e mesmo xa do 20. Por iso parecenos moi interesante, non? Tamén que é un século que queremos reivindicar, como vos tamén fixéchedes, non? Aí, falando dese episodio epidémico, creemos que hai temas interesantes nese século, mesmo sexa ver un evento revolucionario, como é a Setembrina, que nos amos ao final unhas clases obreiras que se están organizando tamén e que están participando na vida política. En Ferrol eso xa era histórico, sabemos que xa houbera históricamente pois episodios, non? De revoltas, mesmo reivindicacións asociadas non á precarización histórica que viña sufrindo o traballo no Arsenal, nos asteleiros reais. Iso en si todo un proceso, non poderíamos remontar esa precarización dende o 18 cara ao 19. Sobre todo co cambio non do modelo da produción nos asteleiros, non? Dende o proxectismo borbónico ás novas formas non do Estado liberal. Todo isto va asociado tamén coa perda dos dereitos gremiais, e podemos decir non tamén a precarización do traballo en xeral e o perigo de perder o posto de traballo. De feito, a man de obra nos asteleiros progresivamente vanse reducindo. Non é casual que no mesmo ano que acontece a Gloriosa antes houbera 600 despedimentos, non? Nos asteleiros, claro. Isto é un tema para nós, era interesante xa non só polo fito mellor do acontecemento, senón polo trasfondo social que amosa. E amosa un trasfondo social, eu creo tamén, no sentido de que vemos unhas élites ou unhas clases máis altas, non? Que tamén están xirando ou mirando cara ao liberalismo. Iso falar tamén dun Ferrol que intégrase no seu momento, no seu contexto sociopolítico, sobre todo que clases? Pois oficialidade da Armada, non? Xente dos oficios e do comercio. Son xente que se vinculará moi pronto, que vemos vinculadas a ese liberalismo. De feito, Ferrol participa en grandes acontecementos liberais, non? Cando sucede o alzamento, o pronunciamento de Porlier, Ferrol está aí. Precisamente no 68, cando sucede o levantamento de Prim e Topete, Ferrol é a primeira cidade galega en unirse a ese levantamento. Un levantamento que ten unha importancia histórica no sentido de que abre o paso ao que chamamos o sexenio democrático, que está considerado o momento no que, pois, aséntase definitivamente o Estado liberal. Tamén é interesante, non? Porque tamén empezan a aparecer aquí, debido ao cambio político, ou a apertura que permite esta revolución a Setembrina, permite o surdimento de novas forzas políticas que se exprese. E aquí entra moi ben a figura o barco que tedes aí na imaxe, vou dicilo primeiro, a fragata Victoria, estaba en Ferrol e foi unha fragata, poño, porque foi bastante importante, de feito participou ou tentou desde Ferrol estender a revolta cara a Coruña. Esta fixo varios viaxes a Coruña para intentar sumar a Coruña a esta revolta. Como dicía, é interesante tamén porque vemos diferentes forzas políticas que empezan a surdir.
E aquí isto xa conecta co segundo capítulo, non? Bo, aquí poño isto interesante, é o escudo que hai, un dos escudos que ten a estatua de Jorge Juan. É o escudo de España, non? Cunha coroa mural. Había xente que decía que será da Segunda República, non parece da Segunda República. Hai xente que din da Primeira. Eu digo que incluso anterior, que é do período da resencia de Prim, despois de que voten a Isabel II, non? Co estalido da Gloriosa, coa victoria da revolta da Gloriosa, queda Prim como resente, non? É probable, porque hai algunha fonte, hai algunha hemeroteca, por aí, algún recorte de prensa, na que se dá datas elevan anterior á Primeira República. Así que pode que estemos ante un escudo precisamente xa nin da Primeira República, senón dos anos 70 ou 69. E bo, sí, o que dicía, isto conéctanos, este segundo capítulo, conéctanos co seguinte capítulo, que é Francisco Suárez. Francisco Suárez é un ferrolán, non? Que ingresa primeiro como piloto, estando na América, o corpo de pilotos da Armada disólvese, el queda por ali. Pasa bastante tempo por aí, de feito chega a ocupar cargos públicos ali en América, na Argentina, e volta por aquí. O que ve aquí non lle gusta. Viña con outras ideas, tiña outros referentes, e non lle gusta. E que fai Francisco Suárez? Pois Francisco Suárez comeza a militar no sector demócrata. E logo será precisamente cando se produzca a Gloriosa o momento no que en Ferrol funde o comité do sexo primer presidente do comité do Partido Republicano Federal en Ferrol. Para o que é o capítulo de Suárez, máis que nada, como é unha figura xa tratada, quisimos darlle outro enfoque. E nos fomos a mirar algo que ao mellor non se ten consultado tanto, que é a súa obra literaria. Porque o que ten Francisco Suárez é que, como de feito o mesmo Santiago da Iglesia, que foi o que lle fixo a biografía, non a reseña biográfica, a Francisco Suárez, o mellor traballo que hai sobre Francisco Suárez, porque o coñeceu e tiña os documentos do propio Francisco Suárez, o fixo Santiago da Iglesia, el xa advirte, din que a obra de Francisco Suárez hai que entendela como propagandística, que el non lle interesa tanto a calidade, de feito se lle ten considerado un mal escritor, porque a lle interesa outros temas. Coñecedes a famosa obra de Francisco Suárez, é Grandal. Se miramos mesmo o que fixe, non? Como outros aspectos estaban moi tratados, eu fome un pouquiño, pois a mellor a lerme obras literarias deste Francisco Suárez. E vou lervos un fragmentiño aquí para que veasades como se verte un pouco eses idearios. Esto, por ejemplo, es del Ángel de la Libertad. El derecho y la justicia no dependen de la voluntad y el capricho de los hombres individual o colectivamente considerados. Tienen su origen más elevado, viene de fuente altísima y eterna, viene de esas grandes leyes naturales, de esos sentimientos intuitivos de Dios que imprimió la razón y la conciencia individual y universal. Es decir, Francisco Suárez era crente, cría na divindade, pero tiña unha forma bastante peculiar de crer. De feito, el militaba logo na masonería. E, como sabedes, vai vertendo un pouco o seu ideario, tamén ideario político. Se procuramos por aquí... A ver, perdón un momento.
Sí, perdonade que estou buscando a referencia, un momentinho. Por exemplo, isto o Grandal, o pon na boca dun dos persuases de Grandal. La voluntad de los reyes es su ley suprema. Ellos se creen la suma de todo poder, siempre tienden al absolutismo e a avasallarlo todo. No libro está nun fragmento máis grande, pero para que vexades como el vai metendo tamén no seu ideario na súa obra. El era, como dicía, o presidente do Comité Republicano Federal. En Ferrol, nas súas obras, pois, vertía todo ese pensamento. El tiña a intención non de que a súa obra fora tamén educativa, non instructiva, poderíamos dicir. E bon, así por enriba, Francisco Suárez o metimos porque é a figura, eu creo que representa moi ben o que aconteceu ou simboliza moi ben aqueles anos. El chegou a ser alcalde de Ferrol, el foi logo diputado durante a Primeira República, é unha figura tamén bastante interesante que co que abrimos, non? O que logo continúa polo longo do libro, o estudo, o achegamento a xénese deses republicanos federais, que logo falaremos máis. Estou falando moito, Sí, é que me tocaron todos xuntos. Non, logo xa no seguinte capítulo damos un xiro, non cambiamos. Claro, é que o problema que tiñamos cando fixemos o libro é que nós non tiñamos ideado facer un libro. A nosa idea era cada 15 días chegábamos cun tema pois que nos parecía que encaixaba mellor coas circunstancias, pois estábamos perto de defuntos, pois algo de defuntos. E claro, logo a idea era como conxugalo todo. Eu creo que máis ou menos o logramos. Claro, como conectamos aquí? Pois, aquí, en vez de fixarnos a mellor no elemento político, vamos ao elemento máis social ou etnográfico, pero tamén estamos nesas coordenadas, séculos XIX. O que é o capítulo Novembros de Defunto, que é o seguinte, xorde dunha andaina que fixemos en 2018, tamén nos reaproveitamos moito, claro, para dunhas experiencias para leválas á radio. Era unha experiencia, un intento de ver que posibilidades teño o patrimonio funerario. Últimamente, como ben sabedes, a visitas aos cemiterios históricos e outros elementos polo estilo se están poñendo moi de moda e nos decíamos, aquí en Ferrol sabemos que hai un patrimonio funerario, en Galicia en xeral non hai un patrimonio funerario moi rico, se nos imos dende a época das mágoas ata agora, mirade cantos anos temos de patrimonio funerario, non? E nos, pois, comezamos facendo unha andaina por Brión, indo a ver as mámoas de Brión, o cemiterio de Brión e mesmo a igrexa de Brión que nos conectaba nos permitía facer unha viaxe dende esa época megalítica ata o século XX. Claro, nos para a radio quixemos levar pois unha perspectiva da importancia, non? Ou facer unha reflexión da importancia dese patrimonio funerario. Claro, falando de Canido, temos un elemento perdido que é o cemiterio Canido, ou un cemiterio que no seu contexto foi un cemiterio moi novedoso, en 1775 se construe, seguindo non os criterios higienistas que empezaban a estenderse pola época, tamén ante o medo non do efecto nocivo que tiñan os gases dos corpos en disposición. Claro, é un elemento perdido. Nos falamos das súas xénese no libro, agora non vou falar moito máis porque me interesa falarvos da segunda parte. Se o cemiterio é patrimonio material, hai un patrimonio inmaterial tamén asociado ao que nos chamamos o Novembro de Defuntos, non? En este caso, a nosa chega, eu creo que a chega máis interesante do capítulo, é o migallo. O migallo, cando precisamente estábamos preparando esta andaina, vimos con unha reseña de prensa, unha nota de prensa que falaba de algo que era o migallo. Nos non o coñecíamos daquela. E resulta que o migallo
segundo podedes ler, logo leredes no libro, era un produto panificable, según mesmo din algún dicionario da época, feito de castañas ou noces ou outros produtos polo estilo, que se regalaban unhas persoas a outras nesta época, cara a defuntos. Pero claro, ten máis complexidade, porque buscando máis sobre esta cousa, sobre esta costume, atopamos que o migallo, noutros casos, o que se relaciona adianto co chamado esmola de defuntos que hai noutras zonas, a veces era pois diñeiro ou outro tipo de produto. E que a súa vez existía pois como unha especie de xogo, non? De que uns pedían, os outros daban, e que se non xogabas ese xogo, pois te podías levar unha falcatruada. Claro, isto nos conecta con certas cousas as que nos veñen, non? Certas cousas a mente doutros ámbitos, non, doutros países, non? Pero, claro, non queríamos acabar aí. O compañeiro aquí, Rubén, atopou no século XVI un referente para a área mindoniense, é dicir, para a nosa zona, no que se fala desta costume, das esmolas de defuntos, que non hai que entender como caridade, porque participaban tanto nenos, sobre todo eran nenos, no século XVI eran nenos, tanto nenos ricos como nenos pobres. É dicir, atopamos, é interesante, o que nos consideramos un rito deste característico das épocas invernais, non unha costume característico das épocas invernais que consisten ao final na distribución un pouco da riqueza e de crear esos lazos de sociabilización, de sociedade. Podemos conectalo mellor tamén co aguinaldo. De feito, a veces o que o migallo aparece movido para outras datas, aparece a veces en Nadal, lle chaman migallo, o están facendo Nadal, incluso en Xoves Santo pode aparecer, como dixen, pode aparecer baixo a forma dun produto elaborado específico, baixo a forma monetaria, en xeral, cando aparece xa como en diñeiro, como un pago en diñeiro, xa aparece asociado a caridade. De feito, en xeral, as notas, as reseñas de prensa son para criticalo, decir que é unha práctica de mendicidade que debería acabarse con ela, pero como vimos non parece que sexa esa orixe. Dicir que a temos documentada para a nosa comarca dende finais do XIX ata os anos 30, prácticamente. Na área mindoniense, de feito, creo que a última na área mindoniense era 1936. A última referencia que atopamos que se está facendo un migallo ainda en Mondoñedo no ano 36. E creemos que é un elemento tamén de interese que queríamos tratar nesta reflexión sobre o patrimonio funerario, tanto material como inmaterial, e como reflexión tamén ver a fragilidade, sobre todo deste patrimonio inmaterial. Só 3 ou 4 recortes de prensa son os que nos permiten documentar en Ferrol a existencia desta práctica, que noutras zonas de Galicia ten recuperada. Se non estivéramos, ou se non tiveramos esas 4 novas, ao mellor habería quen diría, eso aquí nunca se fixo, non? Bueno, pasando precisamente ao seguinte capítulo, sería o de Santiago de la Iglesia. Falamos antes do que era Francisco Suárez. Francisco Suárez é ese primeiro paso no republicanismo federal, local. O seguinte máis, que ven xusto despois, é esta figura, Santiago de la Iglesia. He de dicir que a verdade, cando tratamos, quedeime abraiado, porque é unha figura que, sen dúbida, ten un nome, é o de persoa ilustrada, erudita. Unha persoa formada en medicina, con filiación política, como dixen, no republicanismo, e mesmo metido no que é na masonaría, como o propio Francisco Suárez. Unha figura que, de feito, eu penso que está ao mesmo nivel, case que, por exemplo, en Ortigueira, outra figura coñecida que é Federico Maciñeira. Os dous médicos, os dous grandes eruditos, persoas máis de corte, digamos, liberal, digámoslo así, progresista, non? Dicir un pouco desta persoa que, malia que é verdade que viviu case toda a súa vida en Ferrol,
Era, se mal non lembro agora, era de Santiago, e foise formar a Coruña. No libro teño que engadir que hai unha parte ao inicio que lamentei moito non poñer que os anos da Coruña son anos de formación nas linguas clásicas, e hai pouco, lendo o libro que me pasaras, Manuel, o de Montserrat Caballé, non era? Montserrat Caballé? Non, Montserrat Caballé non, como era? Caballé? O de Concepción Arenal, Caballé, non lembro agora. Bueno, nese libro, cando falas precisamente... Sí, perdón, de Montserrat, é verdade, pois non é verdade. É Caballé, ese é o apelido. O caso é que cando me fixei, cando fala dos anos de Concepción Arenal na Coruña, está ali un mozo Santiago da Iglesia, cando era un cativo. Eses anos de formación, neses mesmos anos, está a figura de Concepción Arenal metida. E non é casualidade. Toda esta xente dos ámbitos liberais, progresistas, estaban moi intrigamente estaban moi unidos, non? Tanto coñecerse, as familias, etc. Non? Entón, bueno, é un dato que a verdade quedoume un pouco no tinteiro, que o mellor estaría ben telo reflectido, pero bueno, agora xa está o libro precisamente como está, e xa é demasiado tarde para iso. En todo caso, dicir desta figura que, dende logo, toda a súa formación, toda a súa trayectoria, dentro do que era ese período que vai dende esa revolución gloriosa até a proclamación da República no ano 1931, achéganos a unha figura que mantén vivo ese legado, que o vai transmitindo e que o vai, digamos, preparando para que todo ese republicanismo que estaba ali dende eses anos centrais, máis tirando cara ao final, non, do século XIX, chegase cara a eses anos 30. Iso é, dende logo, a grande achega desta figura. Espero que, cando leades, pois que vos guste o que a súa figura, sen dúbida, o seu legado. Se queres, falo un pouco do que vimos do Entroido. Sí, porque se non... Pasamos xa ao seguinte tamén, para ir máis un poquinho máis rápido. Dicir que neste capítulo que falamos un pouco, xa como dixo Antonio, que xemos facer varios capítulos. Como isto naceu unha serie de conferencias de radio, pois hai unhas temáticas moi variadas. Esta de novo de corte social. Trata sobre o tema do Entroido en Ferrol. Sobre o Entroido en Ferrol, dicir que efectivamente o que temos observado é que, malia que non temos, por exemplo, un atuendo, digamos, de Entroido típico, como poden ser os cigarróns, non? Por exemplo, para as áreas interiores de Galicia, sí que é certo que, por exemplo, o que observamos no Entroido máis urbán, ferrolán, é unha espontaneidade que non merece deixala a un lado. Quero dicir con isto, que cousas que vemos xa nos, como vedes esta imaxe, que é dun documento do século XVIII, sobre precisamente algúns actos que acontecían no Concello durante estas datas, o que queríamos expresar aquí é que a xente nesas datas, dende aquela até o día de hoxe, prácticamente atopamos as mesmas reaccións entre o que serían pois os mozos nesas datas, quero dicir, lanzarse ovos polas rúas, deixar todo feito como se fose, pois iso, un basureiro, dicir así, un montón, digamos, pois de falcatruadas. Claro, atopamos, como ben di Antonio, para o caso, por exemplo, do migallo, se no migallo temos, por exemplo, unha chega cara a eses costumes, digamos, nas festividades de antaño, que hoxe en día poderíamos dicir entre comiñas que o Halloween é semellante, non? Pois, neste caso, atopamos que moitas das cousas que os nosos antergos facían no século XVIII, XIX, polas rúas de festa, lanzando, pois iso, alimentos, etc., pois prácticamente non ten variado. E, de feito, é que o último paso desa evolución dun entroido máis auténtico, un entroido máis espontáneo, é o buzo ferrolán, que, de feito, pois temos feito algunha reflexión sobre a importancia, aínda que pareza que non, deste aspecto que nos liga a unha herdanza obreira, a par que a vez, pois iso, cunha traxectoria do entroido que ven dende moi lonxe. O seguinte capítulo tamén é dun feito histórico, que tratamos, digamos, dun xeito un pouco especial, porque se ben temos falado da Primeira Guerra Mundial, pois, por exemplo, como afectou a nivel internacional ou como afectou, por exemplo, mesmo o Estado español, malia a súa neutralidade, unha pequena localidade como a Ferrol tamén sufriu o que foi os efectos da guerra. Poño esta foto, considerei que era máis apropiada porque, pese a que temos episodios de, por exemplo, o que foi a falta de materiais para a construcción naval debido ás necesidades de guerra, aquí o que era a Sociedade Constructora Naval empregaba moitos materiais que viñan de Inglaterra e co momento da guerra, precisamente a produción decaeu e iso xerou un montón de inestabilidade social, como se pode comprender. Esa inestabilidade social vai aumentar ao longo da guerra porque, aparte do que son os materiais para a construción de armas, tamén o que comeza a escasear é moito máis importante debido aos acaparadores e a xente que, pois iso, que exportaba o trigo cara, digamos, fora das fronteiras do Estado, que son as carestías.
Entón, debido a estas, estoupou no ano 1918, marzo, se mal non lembro, marzo de 1918, unha grande revolta que abrangueu toda Ferrolterra. Precisamente este monumento a día de hoxe tedelo na feira do 13 en Sedes e rememora ese momento no cal ante unha muchedumbre que precisamente ferindo tamén outros tantas. A día de hoxe está este monumento colocado pois para lembrar un pouco pois todo aquilo pois bueno, que se loitou durante tantos anos, que non nada disto veu despois o que sería pois gratuitamente, sempre houve unha grande loita por detrás. Dicir que isto, sin dúbida, o grande impacto desa guerra mundial que reflite un pouco no libro nesta comarca, non? Aquí non houve batallas, pero aquí o que houve foi fame, moita loita para acadar un nivel de vida digno. O seguinte capítulo, de novo, vimos co outro feito histórico, que é ese camiño que vai, deixámolo precisamente nese ano 1919, e imos cara ao ano 1931. E temos esta imaxe que é a da proclamación da República, non? Pero para chegar ali, o que fixemos foi un relatorio da evolución do que sería todas esas forzas políticas, culturais, que estaban detrás deste feito. Quero dicir, neste capítulo o que tratamos foi, basicamente, antes de 1931, como foi a evolución dese republicanismo que viñamos vendo xa, por exemplo, con Suárez ou Santiago de la Iglesia, até, por exemplo, o galeguismo, como se vai configurando, o galeguismo que, de feito, que vai chegar nesta república a un intre, sen dúbida, esplendoroso, xa con momentos anteriores de bastante importancia, como a editorial céltiga en Ferrol. Por exemplo, tamén o que é o socialismo, non podía faltar nunha cidade como a Ferrol, o movimento os comunistas, malia que chegan xa nestas datas, bueno, chegan ao fin e ao cabo, cando configuras a súa forza que é cara a estes intres, e non con tantas persoas como se poida agardar, non? Nos anos 30 ainda é unha forza bastante pequena. O anarquismo, outro dos grandes, digamos, fitos desta cidade, moi pouco coñecido, teño que dicir, sempre falamos dos socialistas e deixamos un lado bastante os anarquistas, cando, sen dúbida, foron un grande motor cultural, sindical desta cidade. E, bueno, un pouco, todas esas, digamos, as colectividades que traen un pouco, digamos, da man, entre comiñas, porque sempre teñen os seus confrontos. Pois todas eles van traer este momento que estamos ver na imaxe, que é esa proclama da República no ano 1931. Isto, en concreto, esta foto, se me non lembro, 15 de abril do 1931, o acto oficial da proclamación da República. E imos cara ao derradeiro xa, Manuel. Bueno, vamos ver isto. No último capítulo, non? Enlazando co que decía o compañero Rubén, como seguimos ese marco ou ese eixo cronolóxico dende máis ou menos, bueno, mediados do 19 ata o 1936, que foi onde cortamos o libro. O libro se chama Un percorrido alternativo polo Ferrol dos séculos 19 e 20, pero cortamos no ano 1936 porque foi un dos últimos, ademais, episodios de radio dos que tratamos nesa tempada, non? Que está tratado o libro. No último capítulo que tratamos de reflectir foi o período da Segunda República, entre o ano 31 e entre o ano 36, pero intentamos facer dun xeito distinto a como se trata tradicionalmente. E como intentamos facer eso? Pois a través da figura de Pedro Guimarei. A figura de Pedro Guimarei, que a tratamos pois nunha exposición aquí en Muño do Vento, xa fai 2 anos, etcétera, non? Se inserta moi ben en todos esos procesos políticos que se dan no período republicano en Ferrol. Entón, o capítulo, que non vou a contar porque hai que ler o libro, o que trata basicamente é estructurar como se estructurou a evolución política de Ferrol, os 3 gobernos que houbo no período republicano en Ferrol de Quintanilla, segundo Cotobaza, Antonio Santamaría, non? Cales foron os principais partidos que houbo no Ferrol republicano de esquerda, de dereitas, que houbo moitos partidos de esquerda, moitos partidos de dereitas, entre eles os máis coñecidos, pero logo outros grupúsculos que tamén foron importantes para configurar o que foi a política de Ferrol, e todos os partidos republicanos, nacionalismo, etc., que empezaba a agromar con forza nese momento, e o intentamos dirixir cara a figura de Pedro Guimarei e como Pedro Guimarei, como, digamos, como escritor, etc., se inseriu nesas correntes ideolóxicas e políticas do Ferrol republicano dentro do republicanismo, do federalismo, e cara a posicións que cada vez na súa
na súa ideoloxía evolucionaban cara a unha idea sí, cada vez se pode dicir que casi máis nacionalista dentro do aspecto federal no que el se insería. E aí remataría o libro co fatídico asasinato de Pedro Guimarães. Pois feito precisamente todo este percorrido, digamos que este libro tenta condensar todas esas sesións da radio neste exemplar, non? E dicirmos que agardamos que vos guste. Como apunte final, dicir que estiven repasando ese libro de Concepción Arenal e Ana Caballé, claro, que o Caballé ao final pois un confunde moito, non? Bueno, agardo que vos guste e moitas gracias por estar aquí. Calquera pregunta, dúbida? Non hai. Vamos por pechado, Sí, entón. vamos. Bueno, pois moitas gracias. Soberano no libro. Soberano. Claro, despois xa virán as preguntas. Bueno, pois moitas gracias. Gracias aos de internet. É verdade, moitas gracias aos compañeros que estades aí traballando pola internet para que todo isto saia adiante. Bueno, moitas gracias a todos.